Pois estamos con José Sierra, que estrea a súa presidencia fronte da Cámara de Comercio. A min quédame preguntarlle, así de primeiras, con que ánimo afronta vostede este mandato despois de que o seu antecesor estivera 20 anos neste cargo, nada máis e nada menos. Bueno, ánimo todo, pero sendo conscientes de que é un reto que hai que superar, en fin, iso é algo que por o equipo que vai comigo penso que o podemos lograr. Un reto, fala vostede de retos, e cal é ese reto? Cales son os obxectivos que se formula vostede? O reto, todos sabemos o problema, en fin, nas cámaras, o que é a preocupación da sostenibilidade. O sea, para facer pois, os proxectos que poden estar aí presentes, pero hai que ter fondos para poder acometelos. Se lle pregunto para explicarlle a xente que ao mellor pensa e que é a Cámara de Comercio, que funcións ten ou que é o que fai na sociedade, vostede que lle explicaría? A Cámara de Comercio, indudablemente, é unha institución pois, moi importante polos logros que tuvo na súa historia de máis de 100 anos. Moitas das cousas témolas gracias á Cámara de Comercio. O registro mercantil, pois gustaríamos se non tuviéramos que viñera. Pois bueno, témolos gracias á Cámara de Comercio. A oficina de tráfico, ter que ir a Coruña a facer calquer trámite de tráfico, pois témolo aquí gracias á Cámara de Comercio. Falando xa noutro tema, pois, por exemplo, no aeropuerto, que é onde están todos os avións contra incendios, tan importantes para o lume en Galicia, pois están aquí gracias á Cámara de Comercio, porque en principio creo que iban destinados a estar en León. E como a iso, pois, non sei, non sería incapaz de citar pois a cantidad de cousas que logrou a Cámara de Comercio e outras que apoiou ou colaborou en logralas, en telas. Entonces, é curioso que as cámaras de comercio aquí en España son importantes e non se lles dá o valor que teñen. Así como fora de España as cámaras de comercio é unha institución, vamos, que non entenden que non estean presentes, pois aquí, en fin, están un pouco máis desprestixiadas. É indudable que cando, eu falo por experiencia nesto, experiencia propia, cando se sale que a Cámara de Comercio que a Cámara de Comercio de Santiago, gracias a ela, internacionalizamos a empresa. Os primeiros pasos, as primeiras salidas, foron gracias á Cámara de Comercio. E iso de salir a calquer país e o día seguinte encontrarte xa as visitas acordadas e ademais visitas xa previamente seleccionadas, pois iso dá unha facilidade moi grande, porque senón pois, viaxas a calquer país para fazer unha presencia de internacionalización e encontraste perdido. Mientras que a Cámara de Comercio, pois eso sempre non o deron feito. Personalmente, dentro da empresa, hai un aprecio e unha estima grande pola Cámara de Comercio porque, repito, gracias á Cámara e gracias ás persoas que sempre encontramos na Cámara, toda a colaboración para poder internacionalizarnos. Porque fala vostede da súa experiencia como empresario de calado na sociedade galega, como propietario desa empresa de Urovesa. Cando empezamos en Urovesa, pois empezamos con uns medios moi axustadiños. Pero, en fin, con traballo e con ilusión, pero tamén con riesgo. Pois a empresa foi salindo adiante e hoxe estamos prácticamente, estamos en máis de 30 países, faltanos Australia, despois nos outros continentes estamos presentes, que eso hoxe xa podemos volar solos, pero o inicio foi gracias á Cámara. Foi esa experiencia persoal coa Cámara de Comercio o que o animou a vostede a asumir esta presidencia? Forma parte dese compromiso. Forma parte dese compromiso, vou a repetir, pola Cámara en sí mismo e polas persoas que nos axudaron no momento en que necesitábamos.
Eu preguntaba ao principio por eses 20 anos de Jesús Asorei á fronte da Cámara, con que ánimo afrontaba vostede esta presidencia, preguntaba tamén cales eran un pouco os retos da Cámara de aquí en adiante. Volvo a preguntar un pouco como ve este camiño, e se ve que será un camiño longo. Pensa vostede estar moito tempo tamén á fronte? Bueno, non podo dicir agora se vamos a estar moito tempo, ou polo menos moito tempo ou menos, pero indudablemente con toda a ilusión, pero tamén con toda a preocupación de que é un reto, porque as cámaras pois quedaronse sin ter ese ingreso económico que tiñan antes, e bueno, agora teñen que vivir con aquilo que recaudan por outras vías, que é máis difícil. Entonces, teñen que facer, hai uns gastos fixos que hai que cubrir, e hai que conseguir da maneira que sea, pois, ingresos. E ese é un reto, e esa é unha preocupación, e por eso, en fin, aquí estamos para tratar de salir adiante. Antes tuvemos unha candidatura que tiña un corte máis de tipo da hostelería, ou máis orientado ao turismo, que cubriron unha etapa, indudablemente, que foi difícil, porque tuveron que superar tamén ese reto que eu dicía. Esta candidatura ten un perfil máis industrial, de un carácter diferente, pero iso non quere dicir que non teñamos que dedicarnos tamén ao tema do turismo, que para Santiago pois, é un puntal moi grande, incluso que a universidade, en Santiago a Universidade do Turismo son dúas bases económicas pois, moi potentes, pero tamén o que temos é unha orientación a apoiar o asentamento de empresas. E lograr que en Santiago, que se leva loitando moito en superar os 100.000 habitantes, sin embargo, pois non se dá, entonces, pois, lograr que isto sea xa máis fácil, porque unha empresa ten un asentamento de personas moi seguro. Hai que pensar que nunha empresa un posto de traballo que se cree non é un posto, é unha familia. Entonces, eso é algo que queremos pois apoiar. Ademais, a Cámara de Comercio fai moito fincapé no emprendemento, non? En impulsar novas empresas, temos ese viveiro de empresas. Sí, efectivamente. Bueno, o tema de formación, indudablemente, é unha formación complementaria, podemos dicir, ao que fai a universidade. Hai que enseñar aos emprendedores. E iso, pois, na Cámara de Comercio estáse facendo en ese aspecto unha labor francamente boa. Non sei se tamén a súa experiencia persoal vai servir para persoas que queiran emprender ou para que algunhas empresas teñan confianza en que se pode sair adiante e se pode medrar, non? Hombre, sempre se pode apoiar, sempre se pode explicar pois moitos dos retos que houve para sacar a empresa nosa adiante e outras empresas. Hai que apostar, hai que ser valentes, pero ser valentes, en fin, con sentido común. E iso é unha andadura que para nós empezamos de cero. E, en fin, afortunadamente, pois agora estamos nunha posición xa, non digo cómoda, porque na empresa nunca se está cómodo, pero unha posición xa consolidada. Fora do que é o ámbito empresarial, é verdade que a Cámara de Comercio tamén ten un peso noutras cuestións que teñen que ver coa cidade, como membro do Foro Cívico, pois sempre están tamén vostedes pendentes de infraestructuras importantes, de facer un pouco de presión para que tamén se mire por Santiago. Falamos de autoestradas, da estación intermodal, de todos estes aspectos. Van vostedes seguir tendo tamén ese foco de atención? As necesidades da cidade pois sempre as hai. Entonces, temos que apoiar, tratar de actuar ante administracións, en fin, para que se logren eses requerimentos ou esas necesidades que pode ter Santiago. O sea, que aquí o enfoque pode ser dunha forma moi directa a persoas, pero tamén hai outro enfoque de cara á sociedade. Que no tema, no caso das cámaras de comercio,
a orientación a lograr objetivos para a sociedade son máis grandes incluso que os objetivos hacia personas. E iso ten que seguir. Vai haber un pouco de continuidade nesa Sí, línea. sí, por suposto, por suposto. Non se trata de que esteamos pola nosa parte inventando nada. Iso é natural. Recóllense sugerencias, recóllense queixas, recóllense, en fin, moitas recomendacións que se deben apoiar. Bueno, pois xa para rematar, ven de celebrarse ese acto oficial da súa presentación oficial como presidente da Cámara, pero non seguiu xa se puxo mans á obra directamente, se xa está vostede ubicado. Non, estamos chegando, iso, en fin, hai que asentarse temos que asentarnos e temos que xa definir pois máis cousas que os objetivos en sí. Os objetivos podense definir ben, pero vamos que facer que sean posibles. Que establecer unha folla de ruta. Exactamente. E iso ainda falta porque tuvemos unha reunión nada máis para saber onde nos tiñamos que sentar para falar. Pero iso ven a continuación. Nese aspecto creo que levamos unha candidatura potente e temos que continuar o que fixo a candidatura anterior. Pois non nos queda outra que desexarlle moita sorte a vostede e a todos os seus compañeiros de equipo nesta nova andaina. Moitísimas grazas por atendernos. Moitas gracias e a sorte vamos a procurar axudarlle moito. Con traballo, non? Exactamente. Graciñas.